Cando morreu a miña nai e o meu pai me enviou a estudar fora, perdín o contacto durante anos coa terra de Trasmundi, a aldea da miña avoa Amelia. De cativa tiña unha conexión moi intensa con aquel lugar. Sabía que aquela terra tiña un poder especial. É que a miña avoa non era unha muller convencional. A miña avoa Amelia e as súas curmáns gardaban un segredo que mantiveran oculto durante moitos anos. Un segredo que non poderán seguir agochando. Cando un novo poder maligno resurde das súas cinzas para destruílo todo, só estas 4 mulleres poden facerlle fronte.